Hoxe o noso chef vai nos enseñar a facer un prato moi saudable. Hoxe imos facer un plato que se chama blanquirroliños saudables. A parte de que é un plato fácil de facer, é moi saudable. Os ingredientes son ovos, leituga, tomates, cenorias, cogumelos, pasta china, aceite, sal, fariña e auga. O primeiro paso é picalo todo. A continuación faremos un revolto cos ovos e cas cenorias. A continuación temos que montar os blanquirroliños na masa fina. Este prato pode facer tanto os maiores como os pequenos e a continuación os blanquirroliños frítense na sartén. Este é o aspecto que queda, é o primeiro plato de hoxe.